Hoy Chamos Olamas acolle unha exposición ata o 5 de maio, unha exposición que leva por nome Historia da Luz na comarca do Carballiño. Trátase dun percorrido pola historia da electrificación na comarca carballiñesa a través dunha colección de pezas, documentación histórica e paneis explicativos. Unha exposición que podemos visitar no Instituto Chamos Olamas en horario de mañá de 11 a 1 e media e de 6 a 9. A mostra é unha iniciativa promovida polos departamentos de Xeografía e Historia e Electricidade do IES Chamos Olamas, en a que colaboran os grupos Outeiro e Mámoa Verde, así como o Centro de Estudios Chamos Olamas. Bueno, esta exposición recolle un pouco pois unha, bueno, un desexo de moita xente de aquí do Carballiño, de xente que nos é un momento como a nós, pois nos dedicamos ao mundo da investigación do noso patrimonio, digamos, fluvial, que recollemos no libro pois o Francisco Fumega e Maiseu, hai uns anos, e, bueno, e aproveitando de que hai xente neste, aquí no Carballiño que ten, bueno, pois como vemos aquí hoxe na exposición, auténticas xoias de testemunhas dese pasado eléctrico, desa riqueza, digamos, de alguna maneira que quedou por aí apartada ao longo deste mar de 120 anos que xa levamos aquí coa electricidade no Carballiño. Bueno, pois foi unha idea de, bueno, pois recuperar todo este concepto e expoñerlo neste centro, precisamente, que é un centro onde a electricidade ten un papel fundamental neste momento, xa leva así durante máis de 40 anos con esa importancia, e, bueno, para que se visibilice, para que os alumnos comprendan o porqué da tecnoloxía actual, pasando por diversas fases, e vexan un pouco ese proceso evolutivo, ao mesmo tempo tamén, para que todo este elenco de pezas aquí exposto, a explicación histórica que se dá na parte, digamos, mural da exposición, pues sirva un pouco pues, para que toda a ciudadanía do Carballiño e dos arredores pues, poda tamén chegar a comprender esta riqueza e este pasado do mundo da electricidade aquí na comarca.